Había unha vez, á beira dun río, unha señora osa de peluche que choraba desconsolado. Dos seus ollos de botóns saían bágoas a montóns. Pasou por alí unha xirafa e preguntoulle: Por que choras, osiño rosa? Porque perdín o meu soño, contestou o osiño. E a xirafa dixo: Pois estirarei o pescozo por riba das árbores e axudareiche a atopalo. A xirafa estirou o pescozo e buscou o soño do osiño rosa polo ceo enteiro. Ao momento volveu cunha bufanda de cores, longa e quentiña, pero o osiño coa bufanda seguiu chorando. A xirafa, sen saber que facer, achegouse a el e tentou consolalo. Pouco despois pasou un cabalo e preguntou: Por que choras, osiño rosa? Porque perdín o meu soño, contestou o osiño. E non lle gustou o que eu lle atopei no ceo, engadiu a xirafa. O cabalo dixo: Pois galoparei o máis rápido que poida e axudareiche a atopalo. O cabalo correu veloz e buscou o soño do osiño rosa por toda a terra. Axiña volveu cunha ferradura, pero o osiño coa bufanda e a ferradura seguiu chorando. O cabalo e a xirafa, sen saber que facer, achegáronse a el e tentaron consolalo. De repente asomou desde o río unha ra e preguntou: Por que choras, osiño rosa? Porque perdín o meu soño, contestou o osiño. E non lle gustou o que eu lle atopei no ceo, dixo a xirafa. Nin o que eu lle atopei na terra, engadiu o cabalo. A ra díxolle: Pois nadarei tan fondo como poida e axudareiche a atopalo. A ra botouse á auga e buscou o soño do osiño rosa polo mar enteiro. Pouco máis tarde volveu cunhas lentes de sol, pero o osiño, coa bufanda, a ferradura e as lentes de sol, seguiu chorando. A ra, o cabalo e a xirafa, sen saber que facer, achegáronse a el e tentaron consolalo. Anoiteceu e co barullo un mouche espertou no alto dunha árbore. Por que choras, osiño rosa? Porque perdín o meu soño, contestou o osiño. E non lle gustou o que eu lle atopei no ceo, dixo a xirafa. Nin o que eu lle atopei na terra, dixo o cabalo. Nin o que eu lle atopei na auga, engadiu a ra. O moucho volveu preguntar: Osiño rosa, cal é o teu soño? E o osiño contestou: O meu soño é soñar. Entón o moucho achegouse ao osiño e díxolle ao oído: Pois pecha os ollos que che vou axudar. O moucho deulle a bufanda á xirafa, a ferradura ao cabalo, as lentes á ra, bateu as suavemente, ouleu o arrolo e, ao momento, todos adormeceron abrazando o seu soño.